O Concello de Pontevedra e a Sociedade Ximnástica dan forma a un circuito de atletismo en pista, un calendario que inclúe ata 4 probas que xa se viñan celebrando, pero que a partir de agora contarán cun formato común. Trátase tamén de ofrecerlle aos atletas un marco de probas oficiais nas que poidan competir, ben para obter mínimas, ben para o simple prazer de competir ou ben para fixar os seus propios obxectivos. Que sirva tamén para que os máis cativos pois teñan tamén un calendario de probas nas que poidan apreciar os seus avances e seguir enganchados ao deporte do atletismo. A 47ª edición do Trofeo Boavila abrirá este calendario mañá mesmo. Seguiránlle o 45º Trofeo Sociedade Ximnástica Pontevedra o 19 de maio, o 26º Trofeo Cidade de Pontevedra o 2 de xuño e o 22º Memorial Celso Mariño o mércores 16 de xuño. Un poquinho a idea foi repartir esas 4 probas encaixándoas dentro das posibilidades no calendario da federación, repartindo entre os campeonatos galegos xa calendados e os campeonatos nacionais. E, bueno, un pouquiño a idea das probas é dar cabida aos atletas da escola do club que levan adestrando desde o mes de outubro. Nestas xornadas desenvolveránse diferentes modalidades atléticas de carreiras, saltos e lanzamentos con probas para todas as idades e categorías. Comezarán ás 5 da tarde e rematarán ao redor das 9:15 da noite. Seguir avanzando en recuperar a normalidade dentro da máxima prudencia. Trátase de seguir avanzando no fomento da actividade física en tempos complicados. Todas as probas celebraránse na pista de atletismo do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Participarán ao redor de 270 atletas por competición.